No fondo, capítulo 14. Tomando un respiro. Notándome en terra firme, respirei e espertei do sono. Paco paseaba histérico, Sandra estaba ao meu carón e Salva revisando o equipo. Despois duns minutos sentíame nova, completamente despexada, como se me erguese dunha boa siesta. Salva estaba tenso, notábaselle o debate entre o alivio por me encontrares ben e as ganas de partirme a cara por non subir cando me mandara. Sandra mirábame tan tranquila, como se soubera de sobra que non ía pasar nada. Agradecino, porque a verdade é que estaba moi relaxada e non entendía o histerismo de Salva. O de Paco xa nin tiña nome. Contoume Sandra que se puxera eléctrico por ver como explicaba o andar involucrado nunha morte. Cando os dous se tranquilizaron, Sandra preguntoume que había ali embaixo, se vira a famosa caixa, se conseguira abrila. Ti ves os feixes de cartos? Preguntou Salva histérico de novo. Sandra mirou no mal e ordeoulle que se tranquilizara dunha vez, que parecía un histérico. Palabras textuais. Salva calou porque sabía que Sandra só se expresaba neses termos chegando ao punto de comezo de cabreo. Conteilles o que vira, e como da caixa non vira moito, recreíme no da mesa e a cadeira perfectas, ata que Salva suspirou con demasiada enerxía e decidín que era hora de ir ao gran. Describínlles ao mellor que puiden o que vira no último piso e descubrín a decepción nas súas caras. Paco preguntoume se estaba segura de non atopar ningún botón. Salva tiña a teoría de que se abría cunha tarxeta, que tiña que haber algún teclado por algures. Sandra, que sorprendentemente estaba moi implicada na historia, dixo que unha vez estivera na Caixa Universal nunhas conferencias sobre a televisión nos nosos días, nos de cando foran as conferencias, claro, e contounos que para entrar o persoal arrimaba o pase a un lado da porta, que non tiña nada, pero abríase. Diz que era un edificio intelixente. E pese a que os dous histéricos riron dela, eu, tal como o vira ali embaixo, pensei que era a explicación máis razoable. Paco suxeriu que podía volver baixar, que aínda quedaba unha botella de oxíxeno. Tanto Salva como a min mirámolo mal. Había baixar el. Estes de secano pensan que é como meterse na bañeira un domingo pola tarde. Leveino a beira. A marea comezaba a baixar. Despois fun poñer o material a cuberto e volvín nadando. Cando cheguei onde eles, amencía e viñera a recibirnos Alberto e Ramón. Traían cara de alcohol e fume. Pero estaban moi serios. Ninguén falaba. Non os saudei. Imaginei que os chamara Paco en canto puxera os pés na terra e atopara a cobertura. Ramón mirábame esperando que lle dixera algo. Parecía molesto por non extrañarme velo ali. Ou igual estaba molesto por estar ali sin avisalo. De calquera xeito non me dixo nada e eu tampouco lle dixen nada. Quitei o traxe de neopreno, collín as miñas cousas e díxenlles a Sandra e a Salva que marchaba. Viñeron comigo. De camiño a casa non falamos. Estábamos cansas, eran preto das 6, ía sendo hora de recollerse. Serían as 12 do mediodía e que conste que me rin única e exclusivamente porque acababa de cargar o móvil e aínda lle quedaba moita batería. Era Ramón. Preguntoume se podía vir pola miña casa. Díxenlle que non, que quedábamos na tasca das tendas centrais. Tomeino con calma. Quedáramos en media hora, pero total, a marea non baixaba ata a tarde, así que non podíamos pasar ata as 2 polo menos. Igual yo debera aclarar, pero a culpa foi súa por chamarme a semellantes horas. Cando cheguei, sorprendiume atopalo aínda ali. Non parecía enfadado, ou estaba disimulando para pillarme de sorpresa, ou estaba disimulando porque pensaba que lle tomara o pelo e non quería que me decatase de que caera na trampa. Non lle preguntei porque tampouco era de maior interese despertarlle o mal xenio. Espetoumo sen case deixarme sentar. Que é iso de que non había porta? Pois non había, respondínlle. El colliu aire como para encherse de paciencia e dou un golpe na mesa.
Daquela que carallo había. Cando lle expliquei o que vira, díxome que me enganara, que non podía ser ese o soto, que tiña que haber outra entrada que xa estaba baixando e facendo o ben dunha vez. A verdade é que me sorprendiu non só o seu enérxico ánimo, senón que me estivese dando ordes. El notoumo e díxome tan ancho como el era que Paco lle contara que nós xa o sabíamos, que sabíamos todo, que para que se ia molestar en disimular, que, por certo, no Venus o pasara moi ben e que esperaba que eu tamén. Que dúas hostias lle daba. Tomei exemplo del e disimulei como unha puta, ou mellor dito, como o fillo dunha. Non lle contei a teoría de Sandra, a que me parecía máis acertada, e seguinlle a corrente co de volver baixar, pero deixeille caer que, por moi triste que lle parecera, non o podería facer ata o mes seguinte, ata que cobrara, porque estaba sen un can e non tiña para outra bombona de oxíxeno. Faltoulle tempo para sacar a carteira e darme cartos. Non me facían falta, podía conseguir botellas cantas quixera e case gratis, pero por se non había tal tesouro, quería ir facendo a miña propia caixa. E mentras guardaba os cartos, pensaba, en se un edificio intelixente abandoado e medio asulagado, seguiría sendo igual de intelixente.